cando chegan os planos a unha alcaldía, a Xunta, en este caso, para facer unha carretera, é por algunha razón, é porque as alcaldías son as primeiras que teñen que ter a información para, non para tela nun caixón, sino para falar cos veciños, cas asociacións, co aparellador municipal, cos técnicos responsables, para discutir kilómetro a kilómetro por onde vai o novo trazado e que problemas pode haber, pois unha traída de aguas, pois un pozo, pois unha casa dun veciño que está moi cerca da nova carretera, pois o que sexa, non? Pero para eso hai que traballar. E o problema é que aquí as cousas non se traballan. Nós votamos en contra dese trazado por eso. E eles votaron a favor porque chegou, é dos nosos, é do PP, e votamos a favor e xa está. No, e non miraron nin fixeron nada. E agora se dan conta de que, claro, de que hai que arreglar moitísimas cousas. Pero esas cousas tiñan que pensarlas antes, non despois, porque a normativa é a que é. E unha vez que ti presupostas e que ti chegas aprobas unha cousa nun consello, non podes logo modificar eso e decir, ou polo menos non é fácil, decir que fai falta máis cartos porque non nos dimos conta desto, ni nos dimos conta desto outro, non? Claro, hai que traballar. Outra cuestión, queríamos preguntarllose tamén ao voceiro dos socialistas da Baña, que lle parece ao seu partido e ao seu grupo, que a opinión lle merece esa viaxe do alcalde e dos concelleiros ao Brasil, creo recordar, non? Recentemente, ademais, bueno, supoño que acabarían de vir, non? Fai pouco. Chegaron o día antes do pleno, non? A información que temos é que a viaxe, ademais por un decreto do alcalde asinado que tivemos coñecemento onte, antes do pleno, é que a viaxe durou 9 días, e que, bueno, a información que temos é absolutamente impresentable, e nós, como sabemos cousas, porque afortunadamente non solamente existe PP en Brasil, tamén existe PSOE, temos moita información, o que pedimos onte mesmo foi un pleno extraordinario para falar dese tema, non? Porque a nos parece moi ben que o alcalde vaya a Brasil, vaya a cualquier lugar onde estén veciños da Baña a botarlles unha man, non? Neste caso era un 150 aniversario dun hospital benéfico que atende a xente española, galega, que está emigrada, que ten escasos recursos e ten problemas médicos, e me parece, faltaría máis, absolutamente fenomenal, pero bueno, o que non me parece normal é que en este momento de crisis económica que hai, 3 concelleiros da Baña, un concello moi pobre, se marchen a Brasil, que se faga con alevosía e nocturnidade e premeditación, é dicir, sin informar ao pleno. Nós tivemos un pleno hai 15 días, o alcalde non nos dixo absolutamente nada, e o día seguinte do pleno marchou para Brasil, non? Os 2 días do pleno. Cando o alcalde evidentemente sabía todo eso, non? Bueno, pois eso nos parece que non é correcto. O normal é informar de que se vai a facer, que se pode estar de acordo ou en desacordo, pero polo menos informar. Decir, bueno, pois nós imos efectivamente a dar unha subvención de 3.000 euros para ese hospital, que nos pode parecer ben ou mal, pero en calquer caso é lícito, e bueno, pois se pode mandar un giro postal, ou se pode considerar que o alcalde é importante que este, pois que este o alcalde, o que non nos parece normal é que vayan 3 concelleiros, que non se nos diga nada, que os costes da viaxe non se saiban, pero que sabemos que son moi elevados, que bueno, que cheguen concelleiros e que digan que o pasaron moi ben, que foron a moitas festas, que foron a moitas festas pola noite, que o pasaron moi ben, que coñeceron a moita xente moi simpática e moi divertida, e que ademais todo foi de balde, e que pagou todo, non sabemos quen o pagou, pero que eles non pagaron un duro, non? Bueno, pois a mí eso non me parece lógico. Eu creo que a Baña é un concello que ten moitísimas necesidades, que quero recordar que a nós no plan sociocomunitario se nos boicoteou e non se nos deu un peso para botar unha man a xente enferma ou necesitada, e a mí non me parece normal que se gasten 7 ou 8.000 euros en unha viaxe a Brasil de 3 personas en hoteles de 5 estrellas, en festas, en juergas nocturnas, que digo, non o digo eu, o din eles, porque ademais temos testigos, porque comentaron, e hai algún testigo que non lo comentou a nós, e repito, ¿no?, que se gaste todo isto, que se faga todo isto sin informar a nadie. Nós o único que pedimos é que se nos dé información deses 9 días a que institucións se visitaron, a que persoas da Baña se foron a visitar, cale foi a xenda do alcalde dos 2 concellais, que actos se acudiron, en definitiva, para que serviron eses gastos, cantos gastos se produciron e por qué, non? En todo caso, si se descubre algunha irregularidade, nos o que pedimos é que o alcalde e os concelleiros devolvan os cartos proporcionales, non? Os cartos correspondentes. Podemos aceptar que o alcalde vaya e gaste os cartos, pero non 3 concelleiros, non? E desde logo, en modo alguno, que se dediquen a ir a festas e a pasalo ben. Si queren facer un viaxe turístico, que o paguen do seu bolsillo. Si van a entregar un talón e a visitar a 3, 4, 5, 6, 8 persoas, eso se pode facer en un día ou en 2, non en 9. En resumidas contas, que todos sabemos o que hai, o alcalde sacou 100 e pico votos de Brasil nas últimas eleccións municipais, deixando ao marxe outros temas que todos coñecemos de xente que votou que non era da Baña, é obvio, sabe todo o mundo, porque eso está nas actas de escrutinio, que o alcalde da Baña conseguiu 100 e pico votos para o PP en Brasil. E é evidente que o alcalde foi a pagar ese favor, a saludar os seus militantes, a xente que lle botou unha man, e por suposto a pedirlles que dentro de 2 anos, cando sean as municipales, que volvan a acordarse del, e que volvan si poden ser, pues a traer máis votos incluso para Baña, ¿no? Bueno,
eu creo que eso ten que pagalo con cartos do Partido Popular, non con cartos de todos os veciños. E moito menos levar a 2 amigos máis, non? Ao mellor esa é unha das razóns pola que un concejal do PP faltou ao pleno onte, non? Porque, bueno, ve que isto xa non é un barco a deriva, isto é unha tomadura de pelo, non? Eu creo que é unha ofensa enorme aos veciños o feito de que se nos diga que non hai cartos para pagar a luz de Navidad, que non hai cartos para servicios sociais, como dixo onte o alcalde que non tiña cartos para contratar a un señor, a unha persona para limpiar áreas recreativas, cementerios, en lugares que están cheos de silvas e de porquería, que o recoñeceu públicamente o alcalde, e sin embargo existan 8 ou 9.000 euros para ir de viaxe a Brasil 3 persoas, a festas e a pasalo ben. A mí eso, sinceramente, non me parece correcto. Creo que xa está todo tan dito, tan repetido, que volver a falar desto, pois, hasta creo que é aburrido, non? Eu o que pediría é que houbera un cambio de actitud, pero non hai nada que facer. Pois vemos que non, que está por certo, a ausencia deste concelleiro Francisco Pazos, o mesmo que dimitiu das súas responsabilidades como concelleiro de obras, non? O actual executivo é o mesmo. Sí, o mesmo, está clarísimo que hai algo, que hai distintas formas de facer política, distintas versións do tema. Como dixo Francisco, eu son do Partido Popular e serei sempre do Partido Popular e non vou a facer nada contra o meu partido, pero non estou contento aquí. Eso deixou Noel moi claro, dimitiu de concellal de obras, está máis claro cada día que pasa, non? Falta os plenos, o alcalde dixo no pleno que tiña que ensilar, e hoxe un medio de comunicación saca como titular que un concellal foi a ensilar en vez de ir ao pleno, non? Bueno, a mí me parece que isto é unha tomadura de pelo, é dicir, si efectivamente eso é verdad, pois o alcalde ten que exigir a ese concellal que dimita e que entre un concellal novo que cubra, que asista aos plenos, non? O que non se pode antepoñer discúlpeme polo tema, non? Que un traballo moi digno e como outro que nadie me entenda mal, non? Pero bueno, en fin, o de excusalo, digamos, con eso, bueno, pues que diga, non puedo ver que ten un traballo moi forte e tal agora mesmo e tal, pero bueno, a verdade é que conta de que o pleno é un pleno ordinario, é dicir, que está convocado desde hai 6 anos, é dicir, o alcalde hai 6 anos dixo que os plenos ordinarios eran cada 2 meses os mércores. Son cada 2 meses e son cada 2 meses. Por lo tanto, o último mércores de mes cada 2 meses, todos sabemos que temos pleno, pase o que pase, sucede o que suceda. Por lo tanto, ninguén pode decir que eu tiña que facer isto. Non, ti xa sabías de antemano, con 6 anos de antelación, que tiñas pleno. Por lo tanto, se non ves, é porque non queres vir, ou por unha razón de forza maior, evidentemente estás enfermo ou o que sexa, non? Entonces, non hai eso de ensilar é un conto, non? É unha excusa, pero bueno, o alcalde non vai decir que ten problemas internos no seu grupo, claro, que vai contar, non? Bueno, de todas formas, estamos en época alta de ensilar, De ensilar, por suposto, pero se tes que deixar de ensilar ás 12:30 porque tes que ir a un pleno, pois oye, se non podes, xa sabes o que tes que facer, dimitir, que entre outra persona, e que vaya outra persona para como concellal, o que non podes estar en 2 sitios a vez. Hai que cumprir as obligacións que tes. Se eles despois perden unha votación, que non digan que a culpa é da oposición, non? A culpa será deles, non? Porque todos temos cosas que facer e as deixamos de facer porque temos obligacións. Bueno, a oposición non votou en contra tampouco. Non, nos abstivémonos simplemente, nos abstivémonos. O que non imos a facer é votar a favor de propostas coas que estamos en desacordo. Simplemente abstivémonos. Claro, que viendo esto de las labores de ensilado impiden al PP ratificar al juez y una reforma, está claro, ¿no? Bueno, isto é unha burla, vamos, unha tomada de pelo. Como tiñan 5, pues non poderon e tal, pero non significa que pues que tiveran o voto en contra, do Partido Socialista. No, en absoluto, a responsabilidade é exclusivamente deles, está absolutamente claro, ¿no? Pero bueno, eles tampouco dan explicacións de ningún tipo, calan e levan 2 anos así. Bueno, todo o mundo sabémolo, sabemos xa quen vai a ser o candidato de arriba dentro de 2 anos, o sea, é público, xa o sabe todo o mundo, que hai outra persona que vai a ser o candidato do PP en arriba. Non vai a ser Paco? No, bueno, xa sabe todo o mundo que non, que Paco non vai a ir nas listas, que está enfrentado en este momento con o resto do grupo, e que non vai a recuncar como concellal. Pero eso xa é algo obvio, vamos, que sabe todo o mundo na baña. E incluso, repito, sabemos xa o nome da persona que vai a ir polo Partido Popular. Entonces, bueno, pois o que non pode ser é que se manteña esta situación e que o Concello perda actividade, perda subvencións ou non saque adiante propostas por os problemas internos do Grupo Popular. Creo que xa vai sendo hora de que sexan un pouco responsables, non? É que, claro, é normal tamén que Paco actúe desta forma, eu non critico a Paco, porque, claro, diría, jolín, despois de que estes tres se marchan a Brasil de juerga e flamenca, eu teño máis cosas máis importantes que facer, teño que ensilar, que é do que vivo, pois mira, antepoño ensilar ao Concello. Bueno, os votantes terían que ter algún tipo de, non sei, tomar algún tipo de medidas, non con Paco, por suposto, sino con Partido Popular, non? Que consiente isto, non? Enrique Vázquez, gracias. Gracias a vos. Por atender a nosa chamada. Bos días. Bos días. Bueno, pois hasta aquí chegamos hoxe tamén con esta
Entrevista da mañán co voceiro dos socialistas da Baña ao fío dese pleno ordinario celebrado onte. Creo que quedou bastante claro e explicado, bueno, pues como andan as cousas.